días a todos e a todas. Gracias por estar hoxe aquí nesta segunda xornada do Consello da Cultura celebrada no Pazo de Goiáns, o cal nos enche de orgullo e ter unha xornada tan interesante como a de hoxe, escoitando a profesionais, pero tamén esperando que participen, pois, como vexo por aquí, grupos locais que nos acompañan durante todo o ano na actividade cultural do noso Concello, que para os que xa sabedes é moi activa e para os que non, pois, ollade todo o que facemos durante todo o ano. Antes de nada, darle benvida á diputada na actividade, gracias por acompañarnos hoxe aquí nesta xornada, Paula Cabaleiro, tamén do Consello da Cultura e, como non, ao noso alcalde que nos dedicará despois unhas palabras. Benvidos, esperemos falar hoxe o máis interesante, creo que desta xornada, aparte de escoitar as persoas profesionais que entenden do sector cultural e que nos poden guiar durante toda esta xornada, a presentación dos proxectos que teremos un pouco máis tarde. Creo que o interesante é as conversas que podamos ter e sacar proveito delas para seguir dinamizando os concellos e, sobre todo, as asociacións e comisións de festas que moitas veces pois non saben como guiar. Aquí fixemos o primeiro encontro cultural, máis de 100 persoas que dinamizan o noso concello entre asociacións e comisións de festas, o cal para sentirse orgulloso. Ano pasado fixemos un pequeno resumo da actividade cultural solamente no mes de xullo e de agosto, o Concello programa sobre ao rededor de 30 actividades e as asociacións 34. Creo que é un dato importante a ter en conta da actividade cultural que temos, que é gracias á participación cidadana. Espero que o pasemos ben, que teñamos unha xornada activa e productiva e benvidos ao Pazo de Goiáns. Moitas grazas. Bueno, bo día a todas e a todas. Gracias, María, gracias, alcalde, gracias, Consello da Cultura Galega, por este convite. Un prazer inmenso estar a mí aquí hoxe como diputada da área de Cultura da Diputación Provincial, aquí, pois, en estas xornadas, neste ciclo de acceso á cultura en Galiza 2025, promovida polo Consello da Cultura Galega. Quero agradecer ese convite porque creo que é moi necesario este espazo donde temos a oportunidade hoxe aquí neste Pazo de Goiáns, tan fermoso, por certo, de afondar nun dos piares fundamentais das políticas culturais contemporáneas, que é a participación. Porque participar pois non só é asistir, senón é facer, contribuir e tamén decidir, formar parte da creación e da vida cultural. Galicia ten esa forte tradición comunitaria pois que habita nas festas, nas agrupacións veciñais, nos colectivos artísticos e nos espazos populares, e tamén é un referente de participación cultural activa. Temos un país en ese sentido que é moi enriquecedor. Mais eso non nos exime na responsabilidade de preguntarnos se estamos garantindo desde as institucións ese dereito, si a cultura chega a todos os recunchos deste país, quen queda fora e por qué. Eu creo que as institucións, neste caso eu, que como diputada da Diputación Provincial e tamén o Concello, pois temos unha misión moi importante, que darlle resposta a estas preguntas. Así que, dende a área de Deputación da Coruña, creemos que o acceso á cultura debe ser un dereito efectivo e non un privilexio. De feito, o noso, creo, lema, que o coñecedes todos, que aparece sempre, creo que por todas as publicacións, a cultura é un dereito, e queremos que iso sempre quede patente en cada evento e en cada espazo que facemos, porque creemos que é imprescindible escoitar e, como se fará hoxe neste terreo, pois, que hai proxectos que impulsan e que conectan, que emocionan e que transforman. Hai moitos de aquí que estou vendo as caras que van a formar parte deste espazo, como Castelo Conta, o Feirón de Muiñeiro de Rianxo, o Fío de Carballo, que son algúns dos exemplos dunha Galiza viva, creativa, que tamén merece ser apoiada, recoñecida e replicada. E, de feito, dende a área de Cultura de Diputación da Coruña, que as nosas axudas, así tamén colaboramos con estes proxectos. Pero sí que me vou a deter especialmente en Escora Danza, que é unha iniciativa apoiada pola Diputación da Coruña, das que nos sentimos profundamente orgullosas, polo seu valor artístico, pero tamén polo seu compromiso co territorio, coa inclusión e coa creación colectiva dende a danza contemporánea.
proxectos como este demostran que as políticas culturais públicas poden e deben ser sementes de transformación social. Tamén quero recoñecer hoxe aquí o traballo das mediadoras culturais que tecen pontes entre as institucións e a cidadanía, entre os espazos e os afectos. Sen elas, moitas veces, a participación real sería inviable. Así que agradezo todo ese esforzo e ese traballo que facedes día a día, que sei que ás veces é bastante árido e que incluso as propias administracións tampouco o poñemos a veces nada fácil. Desexo que esta xornada sexa fértil en ideas, en propostas e complicidades e que da reflexión colectiva xurdan camiños que nos leven cara a unhas políticas culturais máis xustas, máis abertas e máis participativas, porque a cultura, inda que acaba de dicir que non só é un dereito, é tamén unha ferramenta de convivencia, de identidade e de futuro. Moitas gracias e boa xornada a todas e todos. Bo día a todas e a todos. Moitas grazas por acollernos neste espazo tan fantástico, tan espectacular e máis tan propicio para falar de patrimonio e de cultura participativa. En primeiro lugar, gustaríame desculpar a ausencia da presidenta, que estes días atopa en Irlanda cun proxecto de intercambio cultural, senón de seguro que estaría connosco xe aquí. Gustaríame comezar polos agradecementos ao Concello de Boiro, que temos aquí o alcalde e a concelleira, pero que todo o equipo municipal se volcou en participar desta xornada e en colaborar con este proxecto do Consello de Cultura Galega, mais tamén a outras entidades públicas como a Deputación de Coruña, máis outros concellos que sei que estades presentes connosco, o sea, aquí tamén da contorna, pero tamén me gustaría agradecer a todos os proxectos que hoxe van a estar connosco, a Castelo Conta, Feiró Mariñeiro de Rianxo, Contos do Mar, Fiot Carballo, Escoradanza e Pasabodegas do Espazo Activo da Ulla, tamén as nosas mediadoras, Encarna Lago, Blanca Albán e Natalia Balseiro, por suposto, o meu agradecemento máis profundo neste caso é para Alberto García, por ser o coordinador desta xornada e por o seu bo facer, non? Esta xornada se enmarca dentro do traballo da Comisión de Xestión e Políticas Culturais do Consello da Cultura Galega, dende a que levamos desenvolvendo dúas liñas estratégicas, unha delas para analizar as políticas culturais dentro dos últimos anos, mas tamén analizar cales son os retos presentes e futuros en canto ás políticas culturais públicas, pero tamén hai outra liña moi importante que ademais cobra maior importancia, maior relevancia nos últimos tempos, que é a dos dereitos culturais. Neste ámbito xurde a necesidade de analizar o acceso á cultura no noso territorio, un pouco co gallo do novo marco legislativo que se presenta, cun plan estatal de dereitos culturais e cunha lei autonómica de accesibilidade, coa necesidade de analizalo dun xeito real, horizontal e moi permeable ao territorio. Así xurden estes encontros que son entendidos como catas, como recollidas para traballar tanto con profesionais como con entidades tanto públicas como privadas ao redor desta temática por todo o territorio, pero tamén coa cidadanía. Entón, agradezo que hoxe teñamos esta sala chea, que sei que non é doado nestas horas en medio da semana, pero que prometen unha xornada de traballo enriquecedora que vai a traer conclusións. Tamén aproveito para que teredes por aí este folletiño, corresponde ao segundo dos encontros que vai a ter lugar o 22 de abril en Allariz, na provincia de Ourense, que nese caso vai a versar sobre acceso á cultura e territorio. Comezamos hoxe falando de participación, falaremos de territorio, falaremos de comunicación nun terceiro encontro na provincia de Pontevedra e remataremos na provincia de Lugo falando da interseccionalidade das desigualdades. 4 encontros que van a complementarse entre sí, que van a ser a toma, o pulso da accesibilidade en Galicia e que rematarán cunha última xornada final en outono, na que haberá un análisis das conclusións e tamén partillaremos sobre este marco novo legislativo. Moitas grazas e que teñamos un bo día e unha sesión fructífera de traballo.
Bueno, bons días a todos e a todas. Antes de nada, darlle as gracias á diputada por estar hoxe aquí, a Paula Cabaleiro, a concelleira e todos vos, tamén a concelleira de Ribeira e, bueno, a todos e a todos vos. Bueno, en primer lugar, quero agradecer ao Consello da Cultura Galega haber elixido Boiro para estas xornadas e elixir tamén, como non, este pazo de Goiáns, non? Saben que este pazo estuvo durante moitos anos en mans privadas e hoxe é un exemplo máis de cultura e de participación despois de ser adquirido fai moitos anos polo Concello de Boiro. Seguimos ca súa rehabilitación. Este ano temos pensado rehabilitar máis estancias das que forma parte este pazo e a súa finca. E, bueno, esta xornada forma parte de 4 xornadas, a primeira, que se van a celebrar en varias localizacións e se vai falar moito de participación cidadá, non? Participación na cultura e vaise facer mención a proxectos da nosa contorna que están consolidados e que son un claro exemplo da cultura participativa. Bueno, agardo que esta mañá sea de proveito, que salan moitas ideas e que saban novos proxectos. Quería facer tamén fincapé polo traballo que están facendo da área de cultura de Deputación, un gran traballo, e, como non, da área de cultura do Concello de Boiro. Moitas gracias e que pasen bo día. Gracias.